Moi boas e benvidos unha semana máis a Orixe e Calidade. Como sempre, arrincaremos o noso programa coa visita ao campo para coñecer as tarefas que podemos ir realizando para que todo vaya correctamente. E tamén lles daremos conta doutras cousas da actualidade que nos deixou o sector vinícola esta semana. Facemos unha pequena pausa e arrincamos. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal, el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira. Fertimón recomenda Antimildiu Triple, o fungicida antirresistencias pola súa triple acción: sistémica, penetrante e de contacto. Triple función: preventiva, curativa e erradicante. Triplemente útil, incluído en producción integrada con acción sobre a botritis e a escoriose. Antimildiu Triple, o fungicida con futuro. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. No campo, a situación do viñedo é moi semellante á de semanas anteriores. Continúan as temperaturas elevadas e as abundantes precipitacións. Polo tanto, hai que estar moi pendentes para controlar as infeccións de mildeu. Hoxe visitamos o campo cos técnicos de Viña Almirante. Pois en estas alturas estamos no momento de máximo riesgo e máxima sensibilidade. Vimos un ano que, que debido á humedade e ás temperaturas suaves que estamos vivindo, que non ven ninguna fase, días nublados e temperaturas nocturnas moi suaves, están facendo que haxa unha máxima agresividade na viña e estamos nun momento de máxima sensibilidade no cultivo. Floración e cuajado, empeza a cuajar o ácido, e entón a fase de floración é a fase máis sensible para a viña. Hai unha multiplicación celular, e claro, esas condicións, temperatura medias altas como hai nocturnas e aparte humedade rondando o 80%, pois son as condicións ideais para o viñedo. E, por tanto, hai que intentar minorar ese risco pois, con tareas culturales, que é dicir, a nivel do solo, pois, facer traballos no solo para evitar que esa erva que crece moito neste tempo, como consecuencia da humedade, pois, manter a erva baixa. E a nivel de vegetación, pois, tratamentos, agora necesitamos prácticamente cada 6-7 días, casi necesitamos manter a protección ao máximo porcentaje dos produtos fitosanitarios para que evitar esas contaminacións secundarias que se dan como consecuencia destas continuadas condicións de infección que se dan todas as semanas. Hai focos tanto en folla como en ácido. Focos son puntuais, pero en cada parcela, pero generalizados en casi todas.
Quer dicir, non é que hasta o día de hoxe non hai unhas pérdidas importantes, a non ser que algún viticultor se cometer algún error ou tal, pero normalmente seguimos unha mesma estrategia de tratamentos e, bueno, salvo casos puntuais e tal, pois normalmente eso, hai daños moi puntuais en todas as parcelas porque as condicións son moi agresivas, pero bueno, de momento non, os daños non son, en cuanto a porcentaje por explotación, non son moi altos. Hasta ahora tratamos con produtos sistémicos, dado que o produto sistémico 6-7 primeiros días ten unha protección moito máis alta, a partir de aí baixa a protección do produto fitosanitario e, polo tanto, dado que o riesgo agora é máximo e as condicións de contaminación son repetidas, cada semana, pois, 6-7 días nesta fase de máximo riesgo para despois poder dilatar un pouco eses plazos de tratamento un pouco máis. Pero ahora mesmo estamos en fase de máximo riesgo e, bueno, seguimos sempre unha estrategia desde a cooperativa, lanzamos sempre, temos a través de WhatsApp e mandamos sempre unha comunicacións puntuais día a día de como está o viñedo e dos tratamentos que recomendamos en base ao que estamos visitando todos os días as parcelas, en base a calquera incidencia que hai, e comunicamos ao socio para realizar unha estrategia conxunta de todos os socios. E unha estrategia é na aplicación e outra é nos equipos de aplicación, porque, bueno, evidentemente facemos revisións de equipo e ensaios ao principio da campaña, co objeto de que hai que aplicar o produto que recomendamos e no momento oportuno, que intentamos facelo tamén con esa ferramenta para que todos sigamos unha mesma línea de traballo, e aparte para aplicalo ben. Entón, eso é un pouco o tema que queremos que facemos ensaios sempre a principios da campaña para mellorar nesa aplicación. En esta fase, pola fase de floración, na fase de floración non é a mellor época para realizar estas tareas, pero, bueno, dado que hai as tareas temos que telas feitas antes da floración e como aquí temos, pois, bueno, eso, evitar que haxa humedad na situación de máxima sensibilidade do cultivo, evitar que a erva este alta, porque senón eso é un foco a parte de ácaros, é un foco de humedad e se traslada despois ao viñedo. Entonces, normalmente xa a estrategia conxunta que realizamos é realizar unha tarea no solo para evitar, antes da floración, para evitar, pois eso, que un traballo superficial no suelo para evitar que haxa vegetación alta. Ahora na floración, quizás o ideal é iniciar esas tarefas xustamente despois da floración. Pero, bueno, en terrenos que sean ou en viñedos que sean moi vigorosos, pois sí, eliminar certos brotes e tal, tanto deshojado, debemos realizarlo inmediatamente despois xa da floración, e eso, todo o que sea deschuponado, sacarlle os chupóns en todo o tronco e eliminar certos brotes que non teñen produción en todo o brazo, pois para mellorar a penetración dos produtos fitosanitarios, pois é unha tarefa axeitada. Despois, inmediatamente despois da floración, iniciamos as tarefas xa de deshojado, eliminándolle, bueno, nunha primeira fase, esta dividimos normalmente en dúas fases, unha primeira fase eliminamoslle dúas follas basales e nunha segunda fase eliminamoslle alrededor de outras dúas follas, para non influir na fotosíntesis da planta e non perjudicar o cuajado do ácido. Facemos en dúas fases o deshojado, en dúas fases, unha inmediatamente despois da floración e outra, pois xa un pouco máis avanzado en 20 días ou así, na segunda fase. Nada, o que intentamos buscar é unha boa distribución ao longo do brazo tamén da carga de poda e eso, que sea homogénea e normalmente, pois eso, é unha parra, un brazo con 6 varas distribuídas de forma equidistante ao longo do brazo, para buscar unha homogeneidade foliar ao longo de toda a superficie da parra, mellorar un pouco a eficiencia fotosintética e tal. Moitos casos hai errores de poda que conlevan eso, moita densidade foliar e moitos problemas despois de fungos, porque non hai aireación, a humedade, a temperatura aí se perjudica. Entón, unha das claves é buscar unha poda homogénea ao longo do brazo para conseguir máis eficiencia fotosintética. E aquí lográmoslo, pois eso, con unhas varas equidistantes ao longo de todo o brazo, hacia ambos lados, e buscando esa eficiencia fotosintética.
Produción hasta o día de hoxe está moi ben, en canto a queda a fase esa, que é esta, que na que estamos, que é máis riesgo, e pode cambiar aínda, menguar aínda de forma importante, pero bueno, eu creo que sí que este ano, de momento, quizás un pouco inferior ao do ano pasado, pero a altura do ano pasado, e o ano pasado foi unha colleita moi boa, e se este ano estamos a ese nivel ou parecido, bueno, sería unha moi boa colleita. Estamos mellorando un pouco a forma de funcionar constantemente ano tras ano e eso, a estrategia fitosanitaria, ahora estamos todos unificados e seguindo unha mesma estrategia todos, se compran tamén os produtos en conxunto e a aplicación tamén é dos mesmos produtos, tamén de unha estrategia conxunta de todos e, por tanto, melloramos a acción en canto á aplicación e melloramos tamén a acción en canto á revisión de equipos para que esos equipos aplicar os produtos axeitadamente, que era un tamén dos caballos de batalla dos déficits que tiñamos e que, bueno, estamos mellorando nestes últimos 2 anos que levamos feito un traballo importante para evitar eso. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Segundo explicou o propio alcalde Carlos López Crespo, que xunto á conselleira do Medio Rural, Ángeles Vázquez, participou na súa inauguración, existía na localidade unha elevada demanda por este tipo de cursos. Temos 20 que están no curso este e outros 20 algo en lista de espera para o próximo curso. Era un tema que nos preocupaba moito, transmitímoslo á conselleira e de forma casi inmediata, porque fai mese algo que estáse realizando o curso para que estes que non son totalmente profesionales, son aficionados intensivos da agricultura, que poidan ter o seu documento para sacar esa pequena angustia que había producida polo coñecemento das leyes e non poder cumplilas. Entón, agora estamos nun momento de sosiago xa. A titular do Medio Rural aproveitou o acto para informar da campaña que ven de iniciar o seu departamento, na que se distribuirán uns 100.000 folletos despregables e 4.000 cartéis con información sobre os produtos fitosanitarios que poden ser utilizados polos usuarios non profesionais, sen necesidade de obter o carné de manipulador aplicador deste tipo de produtos. Agora xa podemos dicir que temos ben pouca lista de agarda, pero houve un momento onde había certa ansiedade porque chegaba a primavera e a xente, certo, que fai sulfatos e, polo tanto, tiña certos temores. Penso que eses temores agora cos 100.000 folletos que repartimos, cos pósters que estarán ubicados nas vilas, nos sitios máis vistosos, pois xa saben de primeira man que aquel señor que ten 80 anos e que, polo tanto, o que fai é plantar unhas patacas, unhas leitugas, un tomate, ten produtos que pode utilizar para o cal non é preciso telo carné. E despois xa imos máis no ámbito de actividade e os profesionais, que eses sí que deben de telo carné e, polo tanto, fainos a Consellería de Medio Rural, colaboran os concellos, incluso hai empresas homologadas que os están a levar a cabo e engadimos unha aula móvil que vai a aqueles recunchos que é máis difícil accesibilidade cara a que se unan distintos concellos ou mesmo naqueles lugares onde hai moita viticultura e, polo tanto, precisaban telo xa. Hai que engadir o que decía anteriormente, que a Administración non está para poñer trabas, sino para facilitar as cousas, e nese sentido críamos que éramos excesivamente estritos á hora de facer renovar o carné. Polo tanto, temos unha directriz que foi publicada de xeito que aqueles que fan o carné ao cabo duns anos, adquirindo unha serie de compromisos, non precisan de novo voltar a facer ese curso. Segundo ela, durante este ano 2016 expedíronse preto dos 11.000 carnés de aplicador manipulador de produtos fitosanitarios, entre o nivel básico e o cualificado, sendo a cifra no ano anterior de 7.800.
O Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas continúa coas súas iniciativas para dar a coñecer o produto da DO fora das nosas fronteiras. Por iso esta semana recibiron a visita de 2 blogueiros do mundo da gastronomía e da enoloxía. 2 días para percorrer a Denominación de Orixe Rías Baixas pode parecer pouco tempo, pero pode ser suficiente para chegar a 2 bloggers gastronómicos á riqueza desta DO. Llevábamos algún tiempo detrás de ellos, de conseguir que viniesen aquí, porque no es lo mismo contarle lo que somos a través por teléfono o estando con ellos, que viniendo in situ y comprobándolo de primera mano. Entonces llevamos un tiempo intentando que viniesen y por fin lo hemos conseguido. O Consello Regulador preparoulles un programa intenso para que coñeceran o máis representativo do territorio, a cultura, a gastronomía e os viños da DO, así como tamén as súas peculiaridades. Es dar un paso más, llegar a un tipo de prescriptor más allá de un profesional como puede ser un simple periodista, sino llegar algo un poco más allá a este perfil de bloggers que hoy en día son tan importantes para nosotros y que nos pueden ayudar a difundir lo que es nuestro producto y a ampliar el conocimiento del mismo. Nas 2 xornadas de visita pasaron polas subzonas de O Rosal, o Condado do Tea e o Salnés. No caso de José María Toro, autor do blog hedonista, non era a súa primeira visita a Galicia, tampouco o seu primeiro contacto cos viños da zona. El producto lo conocía desde el año 85. Yo estaba aquí en Galicia y siempre me llevaba albariños para todos mis amigos, cuando antes se podían llevar en los aviones, ahora ya no. Y entonces siempre he sido muy pedagógico con el tema del vino de albariño Rías Baixas, explicándolo mucho en qué consistía, esos matices, esa salinidad, esos puntos de cítricos que combinan también, maridan también con todo el marisco, con muchos pescados. Gastronomía e viño concentran os contidos do seu blog, que xa cumpre 13 anos, pero a pesares da súa bagaxe nesta visita á Denominación de Orixe, José María Toro recoñeceuse sorprendido pola ampla variedade de elaboracións que se realizan no marco da DO. Me estoy llevando sorpresas, por ejemplo, con vinos que han pasado por barrica o han estado en lías y tiene todavía un abanico mucho más grande de maridajes. Neste punto coincide co seu compañeiro de travesía. Manu Balancino é editor e director do portal The Gourmet Journal, unha fiestra dende a que ele e o seu equipo achegan aos lectores novas reportaxes sobre viños, gastronomía, escapadas e lifestyle. Descubriendo un poco diferentes tipos de vinos que un poco en el sur, ¿no? Donde yo vivo en Málaga y también en todos los viajes un poco siempre descubre vinos, ¿no? Pero siempre hay un albariño y no sabes que hay tantos vinos a partir de eso, ¿no? Como el que hemos probado hoy, con un toquecito dulce o con un toquecito de madera. Al final descubres diferentes tipos de vino a partir de una uva tan autóctona como puede ser el albariño. Ambos gozaron da súa visita á Denominación de Orixe Rías Baixas, unha experiencia positiva que trasladarán aos seus milleiros de lectores que seguen as súas publicacións. Traslademos primero todo que vengan a la zona, ¿no? Que vengan a probar, porque el vino, y al final si lo conoces en el campo, luego después en la mesa pues lo vas a valorar mucho más. Y luego también que no se dejen llevar solo por el albariño clásico, sino que también prueben otros tipos de albariño. Así que yo creo que tienen que coger una copa, tomarse algo y venir a disfrutar de la tierra. A clásica do Albariño Viña Almirante naceu este domingo rodeada de éxito. A carreira transcorreu de xeito impecable, segundo apuntan dende a organización, e conseguiu congregar a 220 corredores chegados de diferentes puntos de Galicia. Incluso houbo algúns inscritos de fora da comunidade, procedentes de Madrid ou Santander. Todos gozaron da beleza do trazado, intimamente ligado á historia do viño albariño e á súa profunda relación co Concello de Portas. Dos participantes, 137, correron na categoría absoluta. No eido deportivo tamén se cumpriu o que agardaba a organización e finalmente a cita de 10 kilómetros converteuse nun importante reto para corredores de altísimo nivel. Especialmente espectacular foi o duelo entre Lolo Penas e Alejandro Fernández. Finalmente foi o primeiro quen se fixo coa vitoria, tras rexistrar un tempo de 31 minutos e 46 segundos. Só 4 segundos separaron a Fernández do primeiro posto. Na categoría feminina a gañadora foi Rocío Albite, que
que con 38 minutos e 5 segundos superou a súa competidora máis directa. Sandra Mosquera fíxose co segundo posto, ao conseguir unha marca de 39 minutos e 13 segundos. Dende a organización non ocultan a súa satisfacción polo transcurso da proba. De feito, están dispostos a recoller a reivindicación dos corredores e xa pensan na segunda edición da clásica do Albariño Viña Almirante. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Continuamos repasando máis actualidade desta volta en formato máis breve. Gran éxito de público da última cata organizada polo Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas. A cita reuniu a máis de 40 persoas o pasado venres, que dirixidos polo sumiller Nacho Costolla aprenderon a descubrir os matices dos viños da DO. A cata contou coa colaboración da Denominación de Orixe Protexida Queixo de Tetilla. O Pazo Quinteiro da Cruz acolle este sábado un obradoiro de escritura creativa. A sesión estará impartida pola filóloga Marise Barreiro e incluirá un percorrido polos viñedos, xardíns e a riqueza patrimonial do Pazo. Ademais, organizarase unha comida tipo buffet e unha degustación de té verde do Xardín Botánico. O prezo da xornada é de 75 euros. A Xunta achegou 5,4 millóns de euros entre os anos 2012 e 2015 para apoiar a promoción dos viños galegos de calidade no exterior. Dende Medio Rural apuntan que os caldos galegos con selo de calidade son un dos sectores máis importantes da comunidade. De feito, o ano pasado as 5 denominacións de orixe vinícolas facturaron preto de 203 millóns de euros. E con isto rematamos o programa desta semana, pero recorden que, como sempre, voltaremos o vindeiro xoves para seguir levándolles ata as súas casas todas as novidades que nos deixe o sector vitivinícola. Sexan felices. Ridomil Gold Combi, funxicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o funxicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. As Rías Baixas. As Rías Baixas. As Rías Baixas. Cando tomas viño da denominación de orixe Rías Baixas, bebes o mellor de Galicia. Albariño Rías Baixas. Pídeo polo seu nome. Fertimón recomenda Electis, un funxicida cun modo de acción único. Electis entra polas ceras das follas e acios protexendos dos ataques do mildeu. Electis entra por onde os demais non poden. E Arius, o antioidio froito da innovación. Arius forma unha atmósfera de vapor reabsorbente protexendo as follas e acios de maneira persistente. Electis e Arius, a tecnoloxía e a innovación posta ao servizo do viticultor. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Cuando estamos solos. Cuando nos juntamos. Cuando gana nuestro equipo. Cuando ganamos todos. Brandal,
el albariño que me gusta. Brandal, de Adegas de Altamira.